outra colaboración moi importante foi a rapaza máis nova que interviu neste disco, neste libro disco en Tic Tac. Chámase Icía Díaz, ten 5 anos e vai vir aquí a cantar con nós unha canción que se chama O Moucho Chosco. Un moucho que chosco que vive nun souto, viu pasar a lebre, ca prisa te leve. Ai, sí, sí, ca prisa te leve. Ai, sí, sí. Un moucho que chosco que vive nun souto, viu pasar a lebre, ca prisa te leve. Ai, sí, sí, ca prisa te leve. Ai, sí, sí. En ese momento casi fue sobre esto pasó un estío que ninguén viu. Ai, sí, sí, que ninguén viu. Ai, sí, sí. E antes no sabía que rápida viña levaba un rato coñendo do campo. Ai, sí, sí, coñendo do campo. Ai, sí, sí. E unha bajadera de corpo moura que ali pasaba e non viu nada. Ai, sí, sí, que non viu nada. Ai, sí, sí. Non viu mucho, estive tampouco nin a de los viña corrando tiña. Ai, sí, sí, corrando tiña. Ai, sí, sí. Isto foi un salto e chovía moito nun día de inverno con novo convento. Ai, sí, sí, con novo convento. Ai, sí, sí. Unha voz fermosísima como é a voz de Carmen Rey, por favor, un fortísimo aplauso para ela. Un piano precioso dentro do disco. Bueno, superar a Icía vai ser difícil, Eu quería darlle as gracias a Pablo por deixarme participar neste disco Por favor. tan bonito. Non vou dicir que a miña canción é a máis bonita, pero o debuxo sí que o é. Claro. Gracias,